Que tal, saúdos? Dende mércores o Barbanza contará por fin cunha ambulancia medicalizada. Trátase dunha bella reivindicación da comarca que dará servizo a Ribeira, Rianxo, Boiro, a Pobra e o Porto do Son. Ampliamos de contado agora os titulares. O martes de Entroide, o 24 de xullo, serán os festivos locais de Ribeira en 2027. O Pleno aprobou por unanimidade unha declaración de intencións para propoñer estas dúas datas de cara ao próximo ano, aínda que a emenda presentada polo PP e PBBI eliminou o carácter permanente que propoñía o BNG. Conta atrás en Sanxenxo para a estrea do renovado treito final do Paseo Marítimo de Silgar. Aínda que a data inicial pro remate dos traballos era este luns, finalmente a obra non estará lista ata este venres. A actuación supuxo un reforzo da seguridade na parte da balaustrada de pedra, material que agora se combina con barrotes de acero inoxidable. A Xunta colaborará co Concello de Rianxo na mellora da contorna do Río do Araño. A actuación, cun orzamento que supera os 215.000 euros, concentrarase na reordenación da zona e acondicionamento dos accesos para favorecer o percorrido por un dos bens patrimoniais máis visitados da comarca. Portas conta os días pro arranque da súa cita máis internacional. O xoves da semana que ven comeza no recinto da Azucreira o Porta América. Está previsto que o festival reúna máis de 65.000 persoas nos seus 3 días de programación, que este ano conta con artistas como Rigoberta Bandini, Dani Martín, Hombres G ou Xoel López. E a festa do tinto Rías Baixas achégase ao Salnés. O evento celebrarase nas neves, pero a denominación de orixe apostou este ano por traer a súa esencia ata o Carril. Ali presentouse este luns a programación da que será a 20ª edición deste evento, que se vai celebrar do 4 ao 12 de xullo. Pois con todo isto comezamos. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. E arrancamos coa chegada da tan ansiada ambulancia medicalizada ao Barbanza. A Xunta salda unha conta pendente co Barbanza coa posta en marcha a partir deste mércores 1 de xullo da tan demandada ambulancia medicalizada que virá a mellorar a atención das urxencias en toda a comarca. Aínda que a súa base operativa estará en Ribeira, dará cobertura ao resto de municipios desta área, incluindo Rianxo, Boiro, a Pobra do Caramiñal e o Porto do Son. Unha poboación estimada de preto de 100.000 persoas, unha cifra que aumenta ademais considerablemente na época estival coa chegada de turistas. Levamos 40 anos entrando na túa casa, instalando os teus soños e coñecendo o teu nome. Fomos a túa tenda de confianza con outros nomes e hoxe evolucionamos para darche moito máis. Agora somos Mi Electro, mesmo equipo, mesma confianza e a experiencia de sempre coa forza dos mellores. Ven a descubrir a tecnoloxía máis avanzada co trato de toda a vida. Os de sempre, agora máis fortes que nunca. Agardámoste. O martes de Entroido e o 24 de xullo, festa da Dorna, serán os festivos locais de Ribeira en 2027. O Pleno aprobou por unanimidade unha declaración de intencións para propoñer estas dúas datas de cara ao vindeiro ano, aínda que a emenda presentada polo PP e o PBBI eliminou o carácter permanente que propoñía o BNG. O pleno ordinario celebrado a pasada tarde en Ribeira incluía na orde do día unha moción do BNG propoñendo a designación do Día da Dorna e do martes de Entroido como festivos locais con carácter permanente. O que lles pido é que no ano 2027 e nos sucesivos, tanto Dorna como o Entroido sexan os festivos locais, porque fortalecen o que lles dicía ao comezo, a nosa identidade como pobo, pero tamén favorecen o comercio, a restauración e, evidentemente, o comercio. Hoxe temos a oportunidade de votar o que suscita un acordo maioritario, como é a festividade da Dorna.
Votemos a favor de Ribeira. A proposta foi emendada polos grupos de goberno que se ben ratificaron o seu compromiso de aprobar estas datas para 2027, eliminaron o carácter permanente, aludindo á necesidade de buscar consenso, atender os intereses de todos os sectores e analizar as circunstancias ano a ano. Señor Luis Pérez, señor Suárez Puerta, ustedes pretenden adoptar un acuerdo que pretendan decidir para el futuro cuáles tienen que ser siempre los festivos locales de Ribeira. Si no me he perdido. Bien. Y nuestra respuesta es clara, no. A súa proposición para nada é unha proposta de consenso. O señor Pérez non queira ganar vostede aos veciños e veciñas de Ribeira. O que pretende xerar confrontación e, sobre todo, impoñer un criterio que para nada é coherente, é unha imposición. Porque, mire, eu para o 28 ou para o 27 estarei aquí ou non estarei. E moitos dos que estamos aquí estaremos aquí ou non estaremos. Entonces, para min, impoñer unha fecha é coartar a liberdade que pode ter a corporacións venideiras. Todos os grupos coincidiron na importancia destes dous festivos non só polo arraigo social destas celebracións, senón tamén polo seu gran impacto económico. Considero que a Dorna e o Entroido forman parte da identidade de Ribeira, son dúas festas que nos representan e que poñen a Ribeira no mapa e que fan que moita xente mire cara ao noso concello e por eso merecen ser reconocidas. Las dos fiestas tienen algo en común, no distinguen entre creyentes y no creyentes, entre ideologías o entre generaciones. Son patrimonio de todos los riberenses. Por eso entiendo que los festivos locales deben servir para poner en valor aquello que nos une como pueblo y que proyecta nuestra identidad hacia el exterior. Debería, na opinión do Partido Socialista, establecerse o Entroido de forma definitiva. E a Dorna, é que a Dorna non debería ter discusión. Finalmente, a Corporación aprobou por unanimidade esta emenda, consistente nunha declaración de intencións do Goberno, comprometéndose a levar a pleno a proposta destes 2 días como festivos locais en 2027, cando a Administración Autonómica abra o prazo. E a seguridade foi o tema central da xuntanza mantida entre o delegado do Goberno en Galicia e a alcaldesa de Ribeira co obxectivo de analizar os índices de criminalidade e reforzar a coordinación entre administracións. No encontro, Pedro Blanco trasladou unha mensaxe de tranquilidade e confianza á cidadanía, incidindo en que Ribeira é un municipio seguro grazas ao labor diario das forzas e corpos de seguridade. O delegado destacou a vontade de seguir traballando da man do Concello para dar resposta aos retos que poidan xurdir e emprazou a alcaldesa a unha futura reunión que se producirá próximamente en Ribeira, coincidindo coa visita prevista á comisaría da Policía Nacional. A Mancomunidade do Salnés continúa estreitando lazos na China. A delegación continúa coa axenda da súa misión institucional no xigante asiático, consolidando unha ampla rede de alianzas coas principais administracións turísticas da provincia chinesa de Zhejiang. Con esta aposta, o ente comarcal pretende reforzar a estrategia de internacionalización do Salnés, abrindo novas oportunidades de cooperación en materia turística, económica e cultural. Hai uns días, a delegación asinou un convenio de colaboración turística co condado de Quintián. Tamén mantivo reunións de traballo en Lonquán, referente en patrimonio, cultura e turismo sustentable. Li Sui, que destaca pola súa aposta polo ecoturismo e a protección da paisaxe, e Hangzhou, unha das cidades máis dinámicas da China dende o punto de vista económico, tecnolóxico e turístico. A misión está a piques de rematar, vaino facer cunha reunión de traballo con tour operadores locais e unha cea oficial co alcalde de Quintián. Conta atrás en Sanxenxo para a estrea do renovado treito final do paseo marítimo de Silgar. Aínda que a data inicial para o remate dos traballos era este luns, finalmente as obras non van estar listas ata este venres. A actuación supuxo un reforzo da seguridade na balaustrada de pedra, material que agora se combina con barrotes de acero inoxidable. Creouse tamén unha nova escalinata na parte final do paseo e habilitáronse novas zonas axardinadas. Ao mesmo tempo, estendeuse a plataforma única nun novo treito de Silgar. O alcalde asegura que está a recibir moitas felicitacións por esta intervención por parte da veciñanza. Todas as olladas están postas estes días en Sanxenxo no treito final do paseo marítimo de Silgar. Aquí está a piques de rematar a intervención que inclúe unha nova escalinata, novos xardíns e un novo treito de adoquín da plataforma única. Pero, sen dúbida, os grandes protagonistas desta actuación foron estes barrotes de acero inoxidable que tanto deron que falar nas últimas semanas na vila e que dende agora conviven entre pedra e pedra da emblemática balaustrada. Os barrotes dicen que son as normas, que hai que poñerlos pois que están moi abertos entre un e outro e pode colar un crío ou así.
e por iso puxeron. Hai xente que está de acordo e hai quen non. Pero, bueno, se son as normas, que lle vamos a facer? Por seguridad, pues me imagino que bien. Estéticamente, pues hubiera sido mejor no ponerlo, pero por seguridad, por si hay algún niño, algún perrillo que pueda caerse abajo, pues está bien. Este martes o alcalde revisaba os últimos retoques, aínda queda rematar esa instalación de acero inoxidable colocando por riba un pasamans. Dá por pechada a polémica da balaustrada, Telmo Martín apelando á seguridade e reivindicando a estética do resultado final. Primamos a seguridade por encima da beleza, pero ainda así estamos recibindo moitas felicitacións porque queda bonita a barandilla e queda no estado que tiña anteriormente, pero mellor protexida para os viandantes, sobre todo para os máis pequenos. Asegura Martín, está recibindo moitas felicitacións polos traballos, aínda que hoxe en Sanxenxo tamén había algunha queixa porque as obras aínda non remataran. O Concello prometera que estaría todo listo este luns, pero ao final os traballos vanse prolongar ata este venres. O que pasa é que lle metemos máis cousas ao final de última hora para mellorar algún detalle que non estaba incluso no proxecto, non? Pero bueno, a obra vai moi ben. Hoxe martes tiña que haber rematado antes na súa totalidade, pero estamos metendo unha farrala nova aquí a miñas espaldas, estamos metendo máis barandilla da prevista na zona de arriba, que queda tamén moi ben e a xente tamén a reclama. Outra das grandes novidades é esta escalinata construída na zona que se ve abaixo no inverno por mor dos temporais. O que fixemos foi unha escalinata, aproveitar todo o goco para que a xente que veña paseando por aquí poida subir aquí para arriba. Tamén se ampliou a zona de plataforma única con prioridade peonil a un novo treito entre as rúas Ourense e Rosalía de Castro. Cunha particularidade que esa plataforma única neste lado ten máis ancho, por lo tanto as persoas que teñen garaxes ou que residen nesta zona van a poder transitar co vehículo pois nas dúas direccións, non? Un conxunto de actuacións que polo xeral gustan os que pasean pola zona. Fantástico porque va a ser mucho más cómodo, para poder circular por aquí. Está quedando muy bien. Cambiaron todo eso, bueno, mejoró bastante. Estoy contento con cómo está quedando. Sí, me gusta. Me parece que está muy bien. A ver se acaban, que con este sol trabajar es moi duro. O Concello xa ten en marcha o seguinte proxecto para esta zona, a creación dunha senda litoral que una Silgar con Baltar. Eso vámonos facer despois deste verán, e entón vas a ter un paseo de máis de 2 kilómetros desde o porto de Sanxenxo, do porto deportivo hasta o porto de Porto Novo. A previsión é que esa senda, que conta cun orzamento duns 2 millóns de euros, estea rematada pro verán de 2027. E falando de sendas, Pontevedra estrea unha nova senda entre a Xunqueira da Gándara e o Parque da Tomba. Foi inaugurado este martes ese trazado de 1,8 kilómetros que forma parte dun proxecto do Concello para poñer en valor todo o territorio periurbano do municipio. A intervención contou cun investimento de 158.000 euros. A partir de hoxe será máis fácil e máis seguro transitar a pé entre a Xunqueira da Gándara e o Parque Forestal da Tomba en Campañó. O Concello de Pontevedra inaugurou unha nova senda entre estes dous espazos. Pois vai a permitir para a xente máis animosa pois salir da cidade, estar na Xunqueira de Alba e logo pasar hasta o Parque da Tomba, que ten unhas vistas maravillosas sobre a cidade e que pois é, digamos, que unha alternativa máis de facer deporte, de disfrutar do patrimonio natural que temos ao lado de Pontevedra, non? O trazado ten unha lonxitude de 1,8 kilómetros. O proxecto contou cun investimento de 158.000 euros e executouse con cargo aos fondos europeos Next Generation a través do Plan de Sustentabilidade Turística en Destino. Isto forma parte dun proxecto máis ambicioso que non está rematado, non estará nunca rematado, que é de poñer en valor todo o territorio periurbano de Pontevedra e tamén rural de Pontevedra, porque cando falamos do Parque da Tomba estamos a falar dunha parroquia de Pontevedra, de Campañó. Esta senda ven enlazar o Parque Forestal da Tomba de 80 hectáreas que foron acondicionadas en colaboración coa comunidade de Montes e a Xunqueira, catalogada como espazo natural de interese local. Sobre esta última, o alcalde recordou as xestións do goberno local para liberar os terreos. Temos decidido recuperala para o uso de todos os pontevedreses, pero que vai lento, porque, como sabedes, hai moitas, institucións e administracións que están ocupando un espacio que está declarado como espacio natural de interés local, un ENIL,
e que vamos, fíxose a recuperación da parte da Diputación de Pontevedra, estamos negociando coa Dirección Xeral de Tráfico, co Ministerio de Fomento, coa Xunta de Galicia para sacar eses terrenos dai. Agora a empresa adxudicataria última pequenos detalles, como o remate da colocación da sinalización, que conta con preto de 15 paneis indicadores para guiar os usuarios ata as vistas do Parque Natural. E a volta da publicidade, entre outros asuntos, falamos desa conta atrás para que Portas, a azucreira de Portas, acolla unha nova edición do Porta América. Pois aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. O director xeral de Comercio visitou este martes a Praza de Abastos de Boiro, onde se vai acondicionar unha aula gastronómica. A creación deste espazo, financiado pola Xunta e o Concello, enmarcase no proceso para a incorporación do mercado de Boiro na rede de mercados excelentes de Galicia. Boiro segue a dar pasos para a súa incorporación á rede de mercados excelentes de Galicia. Nese camiño, un dos proxectos máis importantes será a creación dunha aula gastronómica na aula multiusos da Praza de Abastos, que acollerá diversas actividades de promoción do produto local. O investimento para o acondicionamento e posta en marcha deste novo espazo ascende a preto de €500.000, financiados entre o Concello de Boiro e a Xunta de Galicia. Bueno, este é un proxecto ambicioso, un proxecto que se vai a ir a €500.000 de euros, que se van a facer en dúas fases. Esta primeira fase vai se facer dentro deste ano, antes do 31 de decembro, e a partir de decembro empezaremos ca segunda fase. A primeira fase, como decía, son €251.000 e a segunda tamén. Bueno, en que consiste isto? Bueno, isto vai ser unha innovación, vai ser para facer show cooking, para poñer en valor os produtos que hai nos placeiros, vai ir tamén uns obradoiros para que os propios placeiros podan elaborar e darlle ese valor añadido aos seus produtos e para presentar tamén os seus produtos aquí, e depois vai ser complementario tamén con un pequeno restaurante que se vai a facer, e aquela xente que destaque na restauración poder facer o seu negocio, empezar o seu negocio aquí nestas instalacións. O obxectivo é que Boiro pase a formar parte da rede de mercados excelentes de Galicia antes de que remate o ano. Por lo tanto, continuamos con esa aposta a través das líneas de axudas, unhas axudas importantes de alrededor de 200.000 euros e cun 80% de financiación, no que pretendemos é dar ese derradeiro paso despois desa fase de diagnose na que establecíamos aquilo que nos falta para ser excelente, e despois desa execución nos planteamos, así o falábamos, que ao longo deste ano 2026 Boiro, igual que foi Ribeira, xa facíamos o acto a semana pasada, entregábamos o selo este mesmo mes de xuño, que se poidan incorporar dentro deses 10 mercados, nesa rede de mercados excelentes, e dentro deses de aquí a 2030-25 en toda Galicia, na que vamos a potenciar e nos que vamos a centrar que sexan o verdadeiro escaparate do produto de proximidade de calidade galego. E a Xunta colaborará co Concello de Rianxo na mellora da contorna do Hórreo do Araño. A actuación, cun orzamento que supera os 215.000 euros, concentrarase na reordenación da zona e o acondicionamento dos accesos para favorecer o percorrido por un dos bens patrimoniais máis visitados do Barbanza. O director da Axencia de Turismo de Galicia e o alcalde de Rianxo asinaban esta mañá un convenio para a posta en valor da contorna do Hórreo do Araño. Xosé Manuel Merelles desprazouse ata este ben patrimonial para oficializar o acordo que permitirá acondicionar os accesos e reordenar os espazos, favorecendo a visita ao hórreo máis longo de Galicia. Do que se trata é de que a visita ao hórreo sexa mellorable, que esta xoia do século XVII, os visitantes poidan ter unha contorna axeitada, que a experiencia do turista e do visitante sexa o mellor posible. E para iso, nos pusemos de acordo a Axencia e o Concello, e desde o punto de vista da Axencia, entra dentro das súas funcións, poñer en valor turístico o patrimonio e mellorar todas o que é a experiencia do visitante nesta contorna tan especial. Trátase do hórreo máis longo de Galicia e un ben patrimonial que temos que cuidar, e que desde logo é un dos
reclamos turísticos pois non son máis importantes de Rianxo, sino de toda a comarca e incluso de Galicia. O alcalde, Julián Bustelo, destacou a importancia desta actuación, posto que se trata dun atractivo turístico que congrega a miles de visitantes cada ano, encravado ademais nunha contorna patrimonial de gran valor. Se enmarca nun contexto patrimonial tamén digno de mencionar, non? A carón da igrexa parroquial, a carón da capela dos Milagres, que todos os agostos reúne aquí a milleiros de persoas. Aquí tamén ao noso carón temos un castro de Idade do Ferro, bueno, un entorno patrimonial, como dixo, que abarca distintas épocas da nosa historia e que ademais pues, ten esta monumentalidade, esta envergadura, non? Por tanto, isto fai que sexan moitas as persoas que ao longo, momentos particulares, como antes comentaba, pero ao longo do ano que visitan este entorno, que veñen a ver este hórreo e, por tanto, a través deste convenio, a través das accións que se van a levar a cabo no marco do convenio, pois imos permitir que o entorno estea moito máis preparado para acoller estas centos, miles de persoas que nos visitan todos os anos, que haxa sitios para aparcar cómodamente, para que os autobuses se acheguen cómodamente, que haxa tamén sitios onde ten unha perspectiva do hórreo máis axeitada para poder velo en toda a súa magnitude e ademais pois, que todo o tránsito hasta este punto pois, que este convenientemente señalizado. Non? A intervención suporá un investimento de máis de 200.000 euros, dos que a Axencia Galega de Turismo asumirá o 65%. Seguimos falando de turismo. O Concello do Porto do Son volverá a ofertar un verán máis as visitas guiadas gratuitas ao Castro de Baroña, unha das marcas de identidade do municipio. A iniciativa, que conta cada ano cunha elevada participación, dará comezo este vindeiro 4 de xullo e prolongarase durante todos os sábados de xullo e agosto ás o 29 de agosto. As visitas arrancarán ás 11:30 da mañá dende a Oficina de Turismo do Castro de Baroña. Durante o percorrido, as persoas participantes coñecerán de primeira man a historia deste emblemático enclave, considerado o xacemento arqueolóxico da Idade de Ferro máis importante de Galicia. A visita permitirá descubrir as súas características arquitectónicas, a forma de vida dos seus antigos habitantes e a importancia histórica e patrimonial do castro. Non será preciso realizar inscripción previa. As persoas interesadas en obter máis información poderán chamar ao teléfono 881 87 82 28. Concedida a licenza para a instalación da Bienal de Artes Vivas en Santa Clara, o Concello de Pontevedra deu luz verde á montaxe da actividade cultural que comeza este xoves cunha capacidade máxima de 500 persoas. Eles presentaban como dicindo, vamos a facer unha actividade cultural, pero claro, non é só facer unha actividade cultural, é que esa actividade cultural ten unha previa, digamos. Necesitan equipo eléctrico, necesitan o tema este que comentaba agora do plan de emerxencias, necesitan o estudo de impacto acústico, e iso non pode ser, o procedimento correcto non é unha comunicación previa, é unha licenza. Desde o Concello, desde o Servizo de Urbanismo, estamos sempre dispostos a colaborar man a man con outras administracións para que as actuacións que proveñen de outras administracións e que ademais son positivas para Pontevedra, pois saian o mellor posible. A tramitación iniciouse a comezos deste mes mediante unha comunicación previa, un procedemento que o día 11 se advertiu como insuficiente ao requirir este tipo de montaxes unha licenza urbanística. Dende ese momento mantiveronse diversas xuntanzas coa Deputación para axilizar os trámites sen necesidade de facer requerimentos documentais en papel, logrando que a documentación final estivese lista e co informe técnico favorable este luns. Entre as exixencias técnicas autorizadas figuran un plan de emerxencias, un estudo de impacto acústico e un proxecto xunto coa certificación de instalación eléctrica en baixa tensión, dado que a capacidade eléctrica existente no convento non é suficiente para a actividade. A licenza estipula un aforo máximo para este evento de 500 persoas distribuídas cun límite de 150 na igrexa, 100 no coro e 250 nos xardíns. Como último paso antes da apertura, os promotores deberán achegar unha certificación de final de obra que permita validar que a instalación se fixo correctamente e acorde á licenza concedida.
A festa do Tinto Rías Baixas achégase ao Salnés, o evento vai se celebrar nas neves, pero a denominación de orixe apostou este ano por traer a súa esencia ata o Carril. Ali presentouse este luns a programación da que será a 20ª edición, que se vai celebrar do 4 ao 12 de xullo. O Tinto representa na de o Rías Baixas unha parte moi pequena da produción, alrededor do 0,5% da uva. Con todo, a festa supón un importante reclamo para a subzona do Condado do Tea, con catas ou conferencias arredor dos viños, pero tamén con outras propostas paralelas como unha andaina ou actuacións musicais. No Salnés mando branco, pero Rías Baixas apostou este ano por facerlle unha chiscadela aos seus tintos dende o Carril. A denominación de orixe trouxo ata esta vila toda a esencia da festa do tinto de Rías Baixas. Vaise a celebrar no Concello das Neves entre o 4 e o 12 de xullo. Hoxe acercámonos aquí ao Océano Atlántico porque estos viños atlánticos, tintos atlánticos, entendemos que teñen un porvenir excelente, con unha graduación mínima que pois fai posible neste mercado que estamos que sexan uns tintos moi apetecibles e moi valorados. Felicitar a todos os bodegueros e cosecheiros pois que están facendo un traballo excepcional con estos caldos que ao meu entender pois teñen moito futuro e así o pondremos de manifesto un ano máis na nosa festa do Tinto Rías Baixas. A festa dos tintos de Rías Baixas acada a súa 20ª edición. A fin de semana grande será a 2 días 11 e 12, pero a programación arranca xa este sábado cunha andaina. O martes que ven organizarase unha mesa redonda alrededor do futuro dos tintos atlánticos e tamén unha cata destinada a profesionais do sector. Yo estaré haciendo unas jornadas el día 7 de julio antes de la fiesta y para mí es importantísimo poner en valor los vinos tintos de Rías Baixas. Creo que es una de las zonas que con más presente y futuro de vino blanco y tinto a nivel mundial. Creo que hay zonas como Borgoña que defienden estos vinos tintos ligeros y creo que aquí tenemos esta capacidad de hacer vinos frescos con una graduación muy contenida que en otras zonas ahora es impensable. Entonces creo que tenemos un margen muy grande para estos vinos tintos que son fantásticos. O tinto representa na de o Rías Baixas unha parte moi pequena da produción, alrededor do 0,5% da uva. Con todo, a festa supón un importante reclamo para a subzona do Condado do Tea, reivindicando a calidade e sabor dos nosos tintos. Porque non só produce viños brancos a de o Rías Baixas, como todos sabemos, sino que tamén produce moi bons tintos, moi frescos e que maridan moi ben tamén cos produtos de mar. Temos unha grande riqueza de viños tintos, espadeiro, xousón, brancellao, loureiro, castañal, castes autóctonas. Na fin de semana grande a promoción vitivinícola complementase con distintas propostas lúdicas e musicais. O humorista Isi será o encargado de dar o pregón, mentres que Luar na Lubre pechará a programación cun concerto o domingo á noite. Portas contos días pro arranque da súa cita máis internacional. O xoves da semana que ven dará comezo no recinto da Azucreira o Porta América. Está previsto que o festival reúna máis de 65.000 persoas nos seus 3 días de programación, que este ano conta con artistas como Rigoberta Bandini, Dani Martín, Hombres G ou Xoel López. Outro dos seus sinais de identidade é a gastronomía. 37 chefs participarán no show rocking. Moi pronto a Azucreira de Portas volverá a estar ata a bandeira. O xoves 9 de xullo arranca o Festival Porta América cunha fin de semana na que volverá a reunir máis de 65.000 persoas. O cartel ben o merece. O xoves, Rigoberta Bandini, Fillas de Casandra ou The Rapants porán a banda sonora a primeira xornada de festival. Hombres G, M-Clan ou Eliades Ochoa farán o propio venres, mentres que o sábado Dani Martín, Amaya ou Xoel faránse co escenario. Como novidade, varios destes concertos contarán este ano con intérpretes en lingua de signos. Todo isto na parte musical, pero recordemos que o Festival Portaamérica non só se escoita, tamén se saborea. O show rocking traerá ata Portas a 37 chefs dos dous lados do Atlántico, capitaneados polo poiense Pepe Solla. Entre todos, suman 22 estrelas Michelin, con propostas para combinar alta cociña, produto, territorio, sustentabilidade e novas miradas culinarias. Aínda hai entradas dispoñibles. Poden adquirilas na web oficial do festival portaamerica.es.
E Vilagarcía volverá a celebrar as festas do Carme dun xeito especial. Os festexos volven a estar impulsados polos traballadores do porto da cidade a través da Asociación Crucelas. O colectivo reivindica o carácter mariñeiro de Vilagarcía impulsando unha dobre xornada cultural e lúdica. A cita será os días 15 e 16 de xullo. Na primeira xornada, o Salón García acollerá ás 8:30 do serán o espectáculo músico-teatral Na procura do vagamundo, baseado en textos de Rafael Dieste, unha proposta a cargo do Orfeón de Voces Graves da Arousa. O día seguinte, o propio día do Carme, celebrarase ao mediodía unha misa en honra a Virxe na igrexa de Santa Eulalia. Na parte relixiosa actuará tamén o coro de cámara Talasa. Xa a tarde, ás 8:30, a programación pecharase de novo dende o Salón García cun concerto acústico a cargo de Francisco Castro. Esta proposta conta co apoio da Autoridade Portuaria, a Deputación de Pontevedra e o Concello de Vilagarcía. Sempre celebramos o Día do Carmen, facíamos unha serie de actividades, pero un pouco para dentro do que era a empresa e o porto. Entón decidimos, hai anos, abrir a todo o pobo e a zona e aos que nos visitan en Vilagarcía nestas feitas, o sea, en xulio, en máis en agosto. Entonces, máis que nada é darlle un toque cultural ao día da nosa patrona, non só festas, sino tamén dar algo cultural. Xa se está convertendo, nunha certa tradición que aquí a través, de Julio, que é un activista cultural que participa, en moitos colectivos en Vilagarcía, está en Clámide, tamén no Coro Liceo, unha persona con inquietude sin parar, tamén decidiu hai uns anos que, por que non, nas festas do Carme, en Vilagarcía, unha vila mariñeira, que, por que non tamén darlle certo toque cultural a esta celebración. Imos agora con remo. Este vindeiro sábado, día 4 de xullo, disputarase a 21ª bandeira de traiñeiras Concello da Pobra. Trátase da primeira das regatas que conforman a Liga B deste ano do calendario da Federación Galega de Remo, na que participan 7 clubs. Ese mesmo día disputarase tamén a terceira bandeira feminina, na que participarán 8 equipos. O Peirao Comercial da Pobra acollerá este sábado 4 de xullo o inicio da Liga B de Traíñas, na que participan, ademais do club anfitrión, o Club de Remo Puebla, un total de 7 clubs máis. A proba arrancará ás 5 da tarde. Co cual, temos un número importante de remeiros. Supoño que haberá un moi bo ambiente e tenemos unha tarde de remo excepcional. E nada, agradecer como sempre ao Concello o seu apoio incondicional para todos estes eventos. A pesar de contar este ano cunha bancada moi nova, formada por remeiros de base do propio club, o Club de Remo Puebla parte a priori como un dos principais favoritos a levarse o triunfo na proba. Esta é a primeira jornada da nosa liga, vamos a intentar ir a por todas, porque temos un equipo moi xove da canteira que se está traballando e o objetivo é ir aprendendo, pouco a pouco. Intentar pelexar hasta o final e o que se poida. Rematada a regata masculina, entrará en competición a bandeira feminina, que chega este ano a súa terceira edición, na que competirán un total de 8 clubs. A 21 edición xa son moitas edicións da bandeira masculina e a feminina de terceira esperamos facer moitas máis, digamos, e que o noso club está no mar. Estamos traballando duramente para conseguir ese logro e esperemos que nunha temporada ou dúas ser capaces de estar no mar cas rapazas tamén, retomar esta actividade cas rapazas, que para nós é un reto importante. Dende o Concello da Pobra destacaron a importancia desta regata, xa consolidada no calendario galego, animando a chegarse ao Peirao a presenciar as dúas probas. Para o Concello, apoiar esta competición e apostar por unha parte esencial da nosa identidade. O remo forma parte da historia da Pobra, da nosa tradición mariñeira e do vínculo que sempre mantivemos co mar. Ao mesmo tempo, eventos como este contribúen a dinamizar a economía local, impulsan o turismo e proxectan a imaxe do noso Concello moito máis alá das nosas fronteiras.
Este vindeiro sábado terá lugar tamén unha nova edición da Regata Congalsa Volta a Sálvora, a cita organizada polo Club Náutico e Deportivo de Ribeira, co patrocinio de Congalsa, reunirá unhas 20 embarcacións chegadas dende diferentes náuticos da zona. A proba, que forma parte do calendario náutico galego, é xa unha das regatas de referencia na Ría da Arousa. A saída está prevista para as 2 da tarde dende as inmediacións do náutico ribeirense e estará dividida nas categorías xa clásicas: regata cruceiro e cruceiro. E así rematamos, pero seguimos en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. De contado o derradeiro programa da tempada do programa de entrevistas Falemos. Graciñas como sempre por estaren aí. Adeus.